A intención de Rañeiros da Ría é desenvolver un plan de xestión integral en todos os bancos de libre marisqueo da Arousa. Sen embargo, na proposta aprobada pola Consellería non figuran as denominadas outras zonas, o que, segundo a entidade, condicionaría o desenvolvemento do plan. O que intentamos é saber por que motivo non está incluído o que é outras zonas que chamamos no plan noso de gestión. Nós, cando fixamos o plan, fixámoslo cunha intención que sería gestionar todo, e ao sacarnos unha zona o que vamos a facer é descompensar un pouco o que é o traballo das zonas de libre marisqueo. O que é outras zonas afecta a moitos máis. Temos unha zona aquí que está aquí nas Rodas, está o muelle de Cabo de Cruz tamén, que hai zonas que están dispersas pola ría que pertenecen a iso, tamén a outras zonas. Os cales tamén van moita xente, incluso de Cabo de Cruz e incluso de Rianxo, cando está aberto e se gana un bo xornal, van a esas zonas tamén. Demandan saber o modelo de xestión que se vai artellar para estas zonas, se ben o asumirá directamente a Consellería do Mar ou dependerá de outros pósitos da ría. Se é porque van a gestionar eles igual ou ben que son moitas zonas para a gestora de principio, se van a gestionar eles, pois vale, pero que se van dar a gestión a outras cofradías, habrá que mirar como é o plan de gestión desas zonas, porque despois podenos influir a nós a hora de traballo das zonas tanto de Lombos, Buído, Cabío, a hora de traballar, polas aperturas, máis ben, porque podemos masificar esas zonas con moita máis xente da que en principio iba a ir traballar se se abrira todo xunto. A esperada resposta da Consellería dende a entidade demandan tamén un encontro coa Administración para coñecer as liñas de subvención previstas de cara a facer fronte aos gastos de control, vixilancia e rexeneración dos bancos. Isto está collido tamén co tema das subvencións, que é algo que tamén nos está falando. O plan está metido de tal forma que se non temos subvencións para tema de vigilancia máis asistencia técnica é inviable tamén. Por eso estamos tamén reclamando que nos expliquen se vai haber, se vamos ter o apoio da Consellería en ese aspecto, a hora de tanto de vigilancia como porque senón é inviable.